Diputados ahora. É que me quedei cun día da viaxe e que me quedé como un rayo. Listo. Datos. Que quería dicir con eso? Que era exactamente? No, non dixen eso. Bueno, é que os niveis son máis altos. Non é que haxa que axustar datos, que os niveis nesa zona, non? Que o que quero dicir é que, bueno, temos dúas fotos, se se mantén, pois habería que intentar saber por qué, non? Eu creo. Eu, das cinco drogas analizadas, como está Galicia? Con... Sí? Un pouco por encima da media europea, bueno, non é europea porque o estudio europeo promove datos coa axencia europea. Tamén teño que decir que a España en xeral estaba bastante por encima. En línea con o que viñan alentando xa expertos, no?, da Consellería de Sanidade e tamén asociacións, no?, as aguas residuais nos dicen que a cocaína é, pois, o principal problema que temos neste momento en Galicia en relación ao tema das drogadiccións, no? Bueno, habrá que abordalo tamén. Galicia se sitúa por debaixo, no, dos outros niveles en relación a nivel nacional e internacional, no, en consumo de drogas, no, como pode ser MDMA. El MDMA é unha droga sintética que ten unas características estimulantes similares ás anfetaminas, no, pero algunos investigadores non o consideran un estimulante, no, sino consideran realmente unha droga psicodélica, no, porque pode producir alteraciones na percepción temporal e tamén na percepción visual, no? Cannabis e ketamina. Ketamina non é unha droga nova, unha droga antigua, utilizada con fines anestésicos, se fixo famosa na guerra de Vietnam porque era o que consumían os soldados norteamericanos, no?, para ir a batalla con máis forza, no? Bueno, existen cocaína fundamentalmente en áreas urbanas, no, que acadan valores incluso por encima, moi similares ao que ciudades europeas e ciudades nacionales, no? La segunda droga de importancia é o cannabis, no? Bueno, reforza a idea de que sobre as drogas que temos que actuar fundamentalmente, no? MDA a niveles moderados, no? Fundamentalmente no fin de semana e, bueno, o sea, tamén se aprecia un consumo moi, moi, moi marcado de alcohol, no? En fin de semana, pois a cocaína pasa o mismo, no? Durante a semana mantén uns niveles máis ou menos baixas, pero que se parece unha droga de fin de semana, no? Do que é ocio nocturno e ocio durante o día, no? Bueno, permitir estos datos nos permiten establecer patróns de consumo, reforzar medidas de prevención, que é algo fundamental na nosa comunidade autónoma, no? En na loita, no?, contra as adiccións, no? O pasado 7 de marzo entrou en vigor o que é a Lei de Protección da Saúde das Persoas Menores, no? E de prevención das condutas adictivas, no? Coa Galicia, bueno, ponse á cabeza, no, a vanguardia europea nesta materia, no, consolidando un traballo de varios anos, no, froito desta labor, tanto de prevención como de concienciación, no, a última enquisa nacional de drogas entre o alumnado de ensino secundario mostran que Galicia está nunha posición favorable, no, con unha tendencia sostida, no, a baixa no consumo de alcohol e de drogas, no. Pero, por suposto, somos conscientes de que temos que seguir traballando, no, con máis incluso intensidade. Por tanto, tras contrastar que o control das aguas residuais é de grande interese, no, para facer seguimiento do comportamento social en relación coas drogas, no, pois, e tras detectar que é a cocaína realmente a sustancia máis consumida en todas as áreas urbanas, decidimos, pois, darlle continuidade a todo este traballo, no? Así que a Xunta, a Universidade de Santiago de Compostela, renovaremos a nosa colaboración para consolidar o que esta rede sentinela para vixiar o consumo de drogas a partir das depuradoras das cidades e dos municipios, no? Pero tamén eu teño que louvar e poñer en valor esa coordinación entre ciencia e Xunta de Galicia, que é o principal motor que nos leva a ter uns datos que, en todo caso, queremos facer públicos, porque si por algo se distingue Galicia é por absoluta transparencia. Nós medimos para que a poboación coñeza e, en función de eso, como administración tomar as medidas necesarias. Hai uns anos, moitos anos, pois as edares eran simplemente aquelas estacións que depuraban para devolver ao medio as augas nunhas condicións óptimas libres de contaminantes. De un tempo a esta parte, as edares tamén se tiveron que ir adaptando aos consumos. A un edar chega toda aquelo das distintas actividades, pero tamén do que consumimos. Polo tanto, Non é doado facer a depuración en moitos casos de certas sustancias e esas sustancias moitas veces acaban de novo nas nosas augas. Nós sempre presumimos que o 80% das masas de auga ten unha calidade boa, moi boa e excelente. Queremos chegar ao 100% das nosas augas. E nese sentido, tamén seguimos investigando e innovando para facer as depuracións correspondentes. A partir de aí, as Edares, que son vistas moitas veces pola poboación como aquelas estacións que poden darnos problemas de olores e non sei cantas cousas máis, isto non é así. As Edares convírtense non só na depuración, sino tamén agora neses laboratorios que nos van dando ideas do que consumimos e que é o que temos que facer. Fíxose durante o COVID e aí víamos como nos podíamos anticipar, non?, a unha nova vaga en canto á epidemia. Agora estase facendo coas sustancias psicoactivas. Nós estamos, por suposto, a disposición tanto da universidade como non da Consellería de Sanidade, con noso persoal, para abrir as portas, seguir avanzando e que ese avance poida dar lugar a ter pois unha sociedade máis sa no presente e tamén de cara ao futuro.